Non sei se me escoita ben porque vexo que aquí a batería está facendo así, pero bueno, se en algún momento xa me decides. Moitas grazas, Marilar. Sexa como for, eu estou aquí como amigo de Paco. A marxe do que faga, estou realmente como un amigo de Paco de sempre. É un orgullo. Tocoume a lectura, tratarei de ser breve e na medida do posible que sexa amena. Boa tarde a todas e a todos, grazas a quen pensastes en min para volver a alardear de amigo e grazas tamén a quen estoicamente seguides entre o público a estas horas do serán. Non conservo, para a miña desgraza, o primeiro correo electrónico que crucei con Paco. Cabería datalo, sospeito, haberá uns 23 ou 24 anos. Con todo, coñecémonos dende ben antes de que a correspondencia virtual se impuxese no día a día. En concreto, Paco e eu temos trato des que eu era un petís e el un home fraco, discreto e observador de 40 e tantos anos. Ese trato incipiente noso collería un certo pouso corrido o tempo, nos últimos 90, os da miña adolescencia, e impregnaríase coas vistosas tinturas da amizade mutua e da admiración de min cara a él, máis ou menos a par da primeira e crucial relectura que fixen da súa obra mestra, das cousas de Ramón Lamote. Aquilo cadrou co cambio de milenio, ano arriba, ano abaixo. Se casi o que non ten dúbida é que foi por maio de 2011 cando lle enviei un breve correo electrónico intitulado Texto do encomio. Nel dicíalle: Ola Paco, velaiche vai a primeira versión da Laudatio que dende a Asociación de Escritores en Lingua Galega me piden que che faga. Está pensada para que dure ao redor de 12 minutos. Se queres que retire, modifique ou engada algo, dimo. Verás que deixei fora 1000 historias. O que ocorre é que un encomio deste tipo, a onde me informei, seica se elabora a partir dunha anécdota, polo menos na forma clásica, e polo tanto non se trata de argallarche unha mini biografía. A máis, a min personalmente gústame con esta extensión breve, por un motivo concreto. É soportable para a audiencia, se non gusta, pasa a xiña. E Paco, lido aquel primixenio e defectuoso documento, respondeume o día de despois: estou de acordo e paréceme moi ben, soamente compre que corrixas unha cousa. O teu pai, Jaime Torres e máis eu, xogamos a escoba ou xogamos o tute, sen adxetivo. Ben, son múltiples os motivos que me moveron a rescatar aquel correo para esta nova chufa do meu amigo, pero amentarei só dous. O primeiro, o feito de evidenciar que a confianza que nos profesamos ven de vello. O segundo, que a contestación de Paco permite entrever ata que punto non é el de levar a auga cara ao seu rego, nin sequera coas persoas novas, por forza máis maleables. Ele máis de deixar facer e equivocarse, algo que visto hoxe é de moito valorar. Se intervén para emendarlle a plana un achegado, debe xulgar que hai unha razón de peso, poñamos por caso un erro de bulto, como foi a miña confusión entre o tute e o tute cabrón. Falo, naturalmente, por min e só por min, pero sospeito, e case direi, sei, que a actitude atenta pero flexible de Paco caracterizou o seu labor docente e segue a facelo coa súa vida familiar e as relacións con xente moi diversa, de extracción social e xeracións igualmente dispares. Velaí xa que logo a súa primeira gran virtude, o alcance de moi poucos. Chamémoslle empatía sen dirixismos. A segunda gran virtude xa lle viría por outro lado, e quizáis sexa tal para fiar esta loanza. En sentido estrito, sería máis ben un talento, refírome á imaginación. Unha imaginación coa que Paco envolve seguido a cidade de Lugo nun fantasioso halo de ficción. E gustaríame contar unha pequena anécdota que ainda me veu a acordo estes días de atrás. Lín ou escoitei que as persoas que nacen con xordeira total tenden a crear unha serie de preconceptos auditivos respecto ao mundo ao seu redor. Ideas, a miúdo singulares e por veces estrafalarias, sobre que elementos, lugares e situacións producen algún tipo de son e cales non. O silencio forzoso conduce estes individuos a elucubraren. E logo pasa que cando algún xordo entra no quirófano e sae cun implante coclear no cráneo, chega a estarrecerse ao comprobar que os peidos, non todos, fan ruído. Ou cando constata aflixido o perfecto mutismo dunha bola de xeado ao se derreter. En tan fascinante repositorio de sons imaginados, lembro o caso dunha muller que confesou que levara unha desilusión ao saber que as nubes, ao chocaren entre sí, non facían absolutamente ningún ruído. E lembro porque o escoitalo crin que era o complemento ideal para as carreiras de nubes que Paco imaxinou hai 40 anos contra o final do seu Ramón Lamote. Unha obra literaria de fronteira que insisto en citar de novo, pois para min é incomprensible que saíse dos plans de estudos. É sabido de todos que cando un club gaña partido tras partido, o seu equipo titular non se toca.
O que si se debería tocar unha chisca, tamén o digo, é a maqueta. Un libro publicado en lingua galega en 1985 precisa, por forza, dun lavado de cara regular para seguir brillando como o primeiro día a 4 décadas vista. E como a semana pasada me cadrou de follealo e como comprobei que tirante unha pequena intervención estética en 2011 non se lle volveu meter man, aproveito para dirixirme aos meus estimados colegas de Galaxia para solicitarlles que axusten a maqueta, que fagan a pertinente edición de mesa e que, encoraxados e orgullosos, volvan pular por unha obra que calquera casa editorial de calquera punto do globo querería ter no seu catálogo. Igual que a esas persoas que inventan sons imposibles ou abraian cos que durante anos consideraran improbables, Paco Martín tamén é dado a fantasear cos espazos coñecidos e non dabondo explorados. Reitero, os atronadores cirros, estratos e cúmulos daquela muller xorda habían ser a parella ideal para as súas carreiras de nubes. As crepitantes bolas de xeado, un gorentoso petisco pro reparante que o noso homenaxeado, coa inestimable axuda de Xan Balboa, perfilou e puxo a andar por esta senlleira cidade do interior galego que hoxe nos acolle. Volvo ao rego. Esta segunda imaginación non é tanto unha gran virtude como un gran talento, que a Paco lle ven de serie, xa ora, pero que se preocupou por fomentar e por puir, extremo que en literatura se logra a poder de lecturas, lecturas e máis lecturas, non tanto de arrancar a escribir. Para poñerlle algo de lírica, a escritura é o piroclasto dun magma previo, máis virulento e formativo, a lectura. Por iso quero falar dos libros que nos unen e que tal vez vos unan tamén a vos con el. Pro efecto, levei a cabo unha pescuda pola nosa correspondencia dos últimos 20 anos e obtiven, alén dun leve rauto de nostalgia polo que agora sei que eran exfuturos, unhas 200 mencións cruzadas a libros, autores, autoras, filmes e obras de arte en xeral, por esa orde. Gustaríame que cando menos asomen unhas poucas as de máis relevo, porque de novo evidencian o perfil aberto, ecléctico e munífico do Paco Martín lector, capaz de conxugar rexistros de certa densidade con outros de marcado pouso popular. Poida que sexa atribuíble a ese reservorio lector o éxito da súa escritura arbórea e rompedora en libros como No Cadeixo ou Muxicas no espello. Se callar, o que fixo de Paco e recorro as súas palabras, non son miñas, provinciano e xercente, foi a súa querenza polo ritmo dos contos da montaña de Miguel Torga, a quen aí atrás unha coñecida miña cualificaba de maneira un tanto inxusta como rural e conservador, no canto de entrañable e talentoso. Ben, confortado por saber que nesta sala hai xente formada e lectora, andarei o camiño ás avesas. En vez de transitar do local ao universal, por unha vez farei o oposto. Confiareivos, por exemplo, que unha das miñas recomendacións literarias que mellor acolleu Paco foi un ensaio divulgativo, unha breve historia de case todo, de Bill Bryson, inédito aínda hoxe en galego. O libro de Bryson, divertidísimo, xa lle lo fixen mercar a 12 persoas, escribíame hai case 15 anos. Nunha data máis recente, hai apenas 3 veráns, sei que falamos por extenso, pero nada deixamos por escrito, dos ensaios de Montaigne. É que pode haber máis universal que a Montaigne, moderno entre os clásicos, clásico entre os modernos. Nesas coordenadas é onde se move Paco Martín, a persoa. Pero tornemos á ficción e fagámolo cunha visita a outro par de tótems noutra lingua, a castelá. Amentémolo Quixote, pero por riba do Quixote, amentémolo Lazarillo, do que Paco me contaba. Lino tantas veces que a miña nai chegou a se preocupar e preguntoume que era o que alipuña que tanto me interesaba. E narrei a novela toda, identificando os personaxes coas xentes do barrio. O barrio, digo eu que sería ou Recatelo ou Magoi, nada menos. Fincados logo na literatura en castelán, afondemos noutras primeiras espadas que nos puxeron os dous a encadear correos electrónicos. Próximos para Paco están o valisoletano Miguel Delibes, un autor inexcusable, que ben mirado tamén encaixaría no apelativo de provinciano exercente. E maila barcelonesa, Ana María Matute. Ai, moi ben escribe, confiábame. En por iso, é na outra beira do Atlántico onde realmente este señor de envexable prosodia e eu atopámolo máis sólido punto de unión. O conto El guardagujas, do mexicano Juan José Arreola,
as longas e fatigosas pero envolventes novelas do chileno Roberto Bolaño ou, sobre todo, as narracións do cubano Alejo Carpentier, quen con El siglo de las luces artellou unha das novelas máis maravillosas do mundo hispano, son debilidades que compartimos. Comentamos tamén, como non, algunhas novelas de García Márquez e de Vargas Llosa, e espero que a Paco non lle importe que eu agora revele a súa opinión, expresada nun correo de hai 17 anos sobre o famoso e malavindo Par de homes de letras. Escribíame: García Márquez é xenial. El amor en los tiempos del cólera, unha novela maxistral, sen dúbida. A Vargas Llosa, que é un magnífico escritor, fáltalle precisamente ese toque de certeza no que conta que o gabo lle sobra. Mais deixemos estar os latinoamericanos e volvamos para Europa. Pisemos o continente, previa paraxe en Gran Bretaña. Non me escapa que levo deitado xa uns cantos nomes e, inxustamente, case ningún é de muller. Mea culpa. Traíamos, por tanto, unha gran figura feminina ao acordo, Anita Bruckner. Desta autora londiniense, Anita Bruckner, pouco menos que obriguei a Paco a ler a novela intitulada Os Tardeiros. E cando estaba el para acabala, escribiume: unha obra soberbia. Non sei por qué, pero vou dar unha e outra vez a Madame Bovary. Con razón, respondinlle, e anexei o encabezamento dun artigo asinado por unha crítica norteamericana que empeza así: Anita Bruckner enriquece os seus textos con abundantes alusións directas e indirectas a novelistas considerados canónicos. Dickens, Flaubert, Stendhal, Proust, Zola, Balzac, Tolstoi, etc. E desoutros tamén falamos. Como falamos de James Joyce, de quen Paco me trasladaba burleiro un aforismo. Alguén me dixo unha vez que Joyce era o irlandés arquetípico. Nace en Irlanda, escribe en inglés e vive en París. Para ir pechando, internémonos agora na Europa continental. O polar francés, o mal chamado noir nórdico, a literatura centroeuropea de comezos do XX, as obras de Rodari pro público infantil e xuvenil, o teatro de Buero Vallejo, a literatura vasca contemporánea coa novela Twist de Arcaiz Cano á cabeza. Semellante amálgama de elementos espertaron en maior ou menor medida o interese do Paco lector e serve como mostra do eclecticismo mencionado hai uns momentos. Un eclecticismo, unha amplitude de miras que, por suposto, aplica tamén á literatura nacional. Nas nosas misivas electrónicas son constantes as valoracións de obras en lingua galega e de autoría galega. As narracións de Ángel Fole ou de Otero Pedrallo, a poesía de Novoneira ou de Manuel María, os variados traballos de Darío Xoán Cabana, coa énfase posta nas súas achegas en materia artúrica, destacados libros dos seus compañeiros e amigos Agustín Fernández Paz, Fina Casal de Rei, Xavier do Campo, as contribucións de Marica Campo, as de Isidro Novo, as achegas do seu ben querido Juan Farias e do para min engaiolante Luís Pimentel, mesmo obras de María Victoria Moreno, con quen, por certo, eu cría que Paco coincidira durante o paso dela por Lugo, pero non tal. Así mo desmentía, e xa o dixo Isabel. Verás, Alejandro, daquela estaba eu en Elgueta, no País Vasco, e non souben de María Vitoria até os 70, primeiro polo que me dixo Alonso Montero, e despois xa por ela, cando marchara para Pontevedra, e aló me levou o instituto no que traballaba e tamén o colexio de cegos que dirixía o seu primeiro marido, onde mesmo fixeran unha edición do Lamote en braille, cousa que igual non sabías, e non o sabía, pero vou sabendo, imos sabendo. Agradézolle, pois, á Academia, e de xeito particular a Marilar Aleixandre, esta oportunidade para compartir convosco hoxe unhas pinceladas sobre o Paco Martín co que a miña familia e eu mesmo temos a sorte de tratar. Oxalá unha parte destes apuntamentos sirvan para completar o perfil de quen, e agora tomo prestado unha frase que lle oí en repetidas ocasións a Xavier Senín, non pasou de baleiro polo mundo. Acabo xa. Na laudatio que en 2011 me encargara a Elga, cualifiquei a Paco como ecuánime, humilde e conciliador. Agora, 14 anos despois, para unha encomenda similar que parte da RAC, coido que con dicir que é un humanista, chega. Un humanista na liña do antedito Michel de Montaigne, en contraposición ao egoísmo e á barbarie. Chámese esta como se chame e teña a intensidade que teña. Quer caciquismo vilego, que hoxe anda a solta polas secuestradas radio e televisión de Galicia, quer altri como tropo metonímico para calquera atentado medioambiental,
quer xenocidio cometido polo Estado de Israel contra o pobo palestino, o meirande acto de deshumanización que poida haber. Comedido pero firme, endexamais Paco calou diante de semellantes atropelos. E como algo xa nos imos coñecendo, suxiro que o aplauso que a continuación lle vemos dedicar a este señor se deba a Semade o seu rol central na cultura galega, la mote mediante, e o seu cariz humanista e, polo tanto, a súa condición de home de paz. Moitas grazas e vos serán.